Música, así comezou o acto do nomeamento da Rúa María Victoria Moreno por Fernández Ladreda, un acto que facilita que Pontevedra se vaia convertendo nunha cidade en feminino. Estou convencida tamén de que María Victoria Moreno, que subiu unha nena aos arroás no tempo en que eran os nenos os que protagonizaban as aventuras nos libros, estaría feliz de que o seu nome servise para continuar construíndo unha Pontevedra en feminino. Unha Pontevedra onde sigamos na procura das historias das mulleres senlleiras como ela, e tamén como as anónimas, descoñecidas, que converteron a esta cidade, a Pontevedra, na fermosa cidade que agora é. Un acto onde as alumnas do IES Torrente Ballester, onde deu clase María Victoria Moreno, fixeron lectura dos textos desta escritora pontevedresa de corazón. Saúdan o día as gaivotas e o mar ergue a súa arela sen nome en cumes de escuma branca. Un gris de ceo baixo latexa na auga, desperta o vento na xerfa e vai zunindo a cántiga secreta do seu errar. A filla de María Victoria Moreno, pola súa banda, deu as grazas ao Concello por todas as actividades que están realizando ao longo destes meses e tamén á oposición por apoiar o cambio do nome da rúa e á cidadanía por amosar tanto cariño cara á súa nai, unha nai que estaría orgullosa da Pontevedra humanizada que hai na actualidade. A miña nai estaba moi orgullosa da súa cidade, de como ía avanzando día a día a súa humanización, e estaría encantada de como está a quedar esta rúa, tal e como dixo. Digo que amo a Miguel Anxo, porque cumpriu a tarefa de facer das nosas rúas gratos lugares de leria, de paseos e de encontros, de lecer e convivencia. Grazas a todos, grazas Pontevedra. Un día que, tal e como dixo o alcalde, se celebra como María Victoria Moreno lle gustaría, con sorrisos, con abrazos e con moita humanidade. Hoxe é unha xornada feliz porque damos un paso xigante para mudar o mapa da cidade, para poñer luz onde había sombra, para pintar de violeta o que antes era gris, para trocar as armas polas letras, a carraxe polo sonriso ou a violencia polo amor. A partir de agora, Pontevedra lembra permanentemente a unha persoa, María Victoria Moreno, que viveu aquí con intensidade e paixón unha historia de amor. María Victoria Moreno xa conta coa súa rúa, unha das arterias principais do seu Campolongo. Quedan por diante moitos actos en homenaxe a esta pontevedresa. O desta mañá rematou, como non podía ser do outro xeito, con máis música.